En Donantía, calquera detalle é único. Dende un anel de prata ata unha figura de Art Nouveau, cuidando con esmero detalle do empaquetado, fai que o agasallo sexa inesquecible. Por outra banda, o agasallo de bodas, comunións, bautizos, empresas e moitas cousas máis, gana categoría cando se elixen Donantía. Cando un momento quere ser recordado como único, o cliente ten sempre a seguridade de atopar o agasallo axeitado a cada celebración e adecuarse ao presuposto máis axustado. Donantía, agora en Galerías Centrais, a súa tenda de agasallos e decoración na que quedará satisfeito coa súa compra.